Alimentos como estes forman parte dunha dieta saudable, axudan a prevenir enfermidades, pero tamén son fundamentais para o tratamento de determinadas doenzas, especialmente vinculadas ás persoas maiores. Moi típicas e moi coñecidas, moi coñecida a implicación, pero ás veces facemos malas cousas por a diabetes, o colesterol, a hipertensión, a osteoporosis, incluso determinado tipo de cancros e determinado tipo de problemas crónicos que afectan fundamentalmente ás persoas maiores e que se poden beneficiar se si facemos as cousas ben feitas. Cunha conferencia sobre hábitos de alimentación saudable e a súa relación coas enfermidades no adulto maior, arranca este luns 17 de outubro Alimentatic, o programa da Fundación Tic para fomentar unha dieta saudable entre os maiores da provincia a través das novas tecnoloxías. O especialista en nutrición Manuel Antonio Botana será o encargado de impartila. Fará especial fincapé nas persoas maiores que máis precisen cambiar a súa dieta hai outras persoas que por las características patolóxicas ou por las características biolóxicas, pois pues sí que teñen que ter condicionantes á hora de alimentarse, por na textura dos alimentos, no sabor dos alimentos, nas características de determinados tipos de platos, Entonces, bueno, intentaremos tamén falar un poquiño deso. Pero a dieta saudable é recomendable non só para os maiores. Debemos seguila todos, con independencia da nosa idade. Hai unha regra de ouro. En xeral o que temos que facer é intentar que a dieta sea o máis variada posible intentando aumentar eh, a cantidade de, de alimentos de origen vegetal que tomamos sin descartar os alimentos de origen animal pero en xeral pecamos de exceso de animales e de, de poucos vegetales entón temos que intentar invertir esa relación Alimentatic tamén se desprazará por toda a provincia ata a finais do ano impartiránse 15 talleres distribuídos nas distintas comarcas